Xa hai máis de 12.000 contagiados en Galicia e os positivos diarios volven subir 2.000. Outro dato máis, a positividade das PCR segue 3 veces por riba do máximo recomendado pola Organización Mundial da Saúde para dar por controlada a pandemia. Moi boas tardes, o presidente Feijóo está preocupado polo aumento dos contagios e dos ingresos e di que hai que tomar medidas novas. Alberto Núñez Feijóo avanza que o Comité Clínico desta tarde vai poñer condicións novas para a hostalería en zonas de risco e haberá límites ás reunións privadas entre non conviventes. Conten tamén con que subirán de nivel os concellos con maior incidencia. Non hai riesgo de colapso hospitalario, é verdad, pero hai un incremento en UCIs e en hospitalización que nos preocupa e vamos a intentar atajar isto dentro das posibilidades que tenemos. Como lo vamos a atajar? En primer lugar, subiendo de escalón aquellos ayuntamientos que estén en situación de alta intensidad contagiosa. Esta tarde haberá reunión do Comité Galego e tamén se reúnen o Goberno e as comunidades autónomas no Consello Interterritorial de Saúde. En España, dende o venres, notificáronse máis de 61.000 contagios. Luís, un dos debates será nese Consello Interterritorial o uso da máscara en exteriores. Sí, porque varias comunidades autónomas, Valencia, Cantabria, Cataluña, Castela y León, piden que a máscara sea obligatoria también en exteriores. Pide o País Vasco, el Lehendakari Íñigo Urkullu acaba de mandarle una carta o presidente Pedro Sánchez para pedirle precisamente a obligatoriedad de la máscara no exterior. Aumenta presión sobre el gobierno o Lehendakari suma a esas comunidades que también quieren o toque de recogida. En unhas horas poderemos comprar nas farmacias test de antíxenos sen receita. O Consello de Ministros acaba de aprobar a medida que entrará en vigor tan pronto como a publicó o Boletín Oficial do Estado. Custarán entre 6 e 10 euros e teremos o resultado en 15 minutos. Se é positivo, teremos que comunicárselo ás autoridades sanitarias de inmediato. E de novo, o prezo da luz bate unha nova marca con máis de 100 euros por megavatio xe mesmo. É o rexistro máis alto dos últimos 20 anos, Mónica. Así é, este martes o prezo da luz acada un novo pico, será ás 10 da noite, a hora máis cara, cando pagaremos 111 euros por megavatio. É a maior subida do que levamos de ano, pero tamén a segunda máis elevada da historia. Este incremento ímolo notar na factura deste mes, que se vai encarecer case un 35%. Non encendemos la cocina, ni lavadora, ni nada, ni plancha, ni plancha. La verdad que por anoite, tratar de por a lavadora o lavavajillas o cosas por el estilo, ¿no? Y las luces en vez de telas todo el día encendidas, pues habrá que apagarlas de vez en cuando. A Xunta vai lanzar un novo plan de axudas para o sector da hostalería e do turismo. Serán 2,5 millóns de euros para as empresas con máis de 25 empregados que non estaban incluídos nos anteriores plans, nos que o goberno galego xa investiu 100 millóns de euros. Un paquete de axudas específicas por importe de 2,5 millóns de euros para estas empresas, que son hoteles na súa maioría, pero non todas, completando con cargo os fondos da Xunta de Galicia esas axudas directas necesarias, ademais co compromiso de facelas moi sinceras na súa tramitación. No caso do asasinato de Samuel, continúan as probas testificais e xa son 30 as persoas interrogadas, ademais de continuar coa análise dos teléfonos móviles dos detidos. Hoxe tamén coñecíamos que a subdelegación do Goberno na Coruña sinou o informe que permitirá aos dous senegaleses que axudaron a Samuel durante a agresión que acabou coa súa vida obtela o permiso de residencia de traballo en España. E hoxe falamos con María Castro, é unha xerente gandeira de Xermade, que representa as novas xeracións que entran no agro galego. María ten 21 anos, encárgase da explotación fundada polo seu avó. A ela achégalle ilusión, ideas, como a de promocionarse nas redes sociais, e tamén a súa formación garantindo deste xeito un futuro prometedor para a empresa familiar. Fixo un ciclo superior e vou entrar na carreira de Ingeniería Agrónoma para seguir formándome e facer o mellor que poida este traballo. E acumulamos xa varios días en que as nosas praias non ven o sol, pero si o hai no interior. As néboas están cobrendo toda a costa. Praias baleiras, ceos cubertos
É xente paseando, pero con chaqueta. Estamos en verán, pero estas néboas que están no mar métense no litoral porque non hai vento. O que ocorre é que a xente, ao ver este tempo, anula moitas reservas. Hay un montón de gente que como que viene, se está una noche o dos noches como mucho y enseguida se va. Están como, de hecho creemos que, o sea, estamos notando que el turismo en tienda de campaña está disminuyendo y en furgonetas y en autocaravanas está aumentando bastante. Pois apenas vai cambiar a situación con respecto a onte, polo que as néboas van seguir moi presentes na costa galega. As novidades témolas nas zonas de montaña, porque ali pode haber algún chubasco treboento. As temperaturas baixan un pouco no interior, pero seguirá habendo moito contraste coa costa. O vento sopra frouxo do noroeste.